A Xunta de Goberno da Deputación desta semana vén de aprobar a concesión dunha axuda de 250.000 euros ao Club Ourense Baloncesto para a tempada 2025-2026. Esta axuda está destinada a financiar os gastos de funcionamento e mantemento da entidade correspondentes a esta tempada. Trátase da colaboración anual máis importante que a Deputación ven mantendo co club desde hai anos, unha achega estratéxica que resulta clave para garantir a estabilidade da entidade, o seu crecemento deportivo e a continuidade dun proxecto referencia para o deporte ourensán. O Goberno provincial destaca que esta colaboración vai permitir consolidar un proxecto deportivo sólido, sostible e con futuro, que non só representa a provincia en competicións de máximo nivel, senón que exerce un papel fundamental na promoción do deporte base, na dinamización social e na proxección exterior de Ourense. O apoio da institución provincial contribúe a soster unha ampla estrutura deportiva na que a tempada 2025-26 abrangue equipos en competicións nacionais, autonómicas e de base, así como unha sólida rede de vinculacións con clubes e centros educativos da cidade e da provincia, reforzando un modelo asentado no xogo limpo, na formación integral e na promoción do talento local. Tal e como figura na memoria deportiva que xustifica esta axuda, o proxecto do COB ten tamén un marcado carácter social e formativo. Na actualidade, o clube conta con 4 escolas de baloncesto activas e unha estrutura de canteira que supera os 700 nenos e nenas en período de formación, ademais do desenvolvemento de campus, xornadas de tecnificación e actividades en centros educativos nas que participan xogadores e corpo técnico do primeiro equipo.